Boa parte dos traballadores do Hospital Comarcal de Monforte creen que nunca houbo tantos motivos para facer unha folga. Hoxe, representantes do Comité de Folga estiveron nos nosos estudos para explicarlle á cidadanía os motivos que os levaron a convocar un paro indefinido os martes e os xoves dende a vindeira semana. A esta huelga se llega por una serie de circunstancias que llevamos mucho tiempo con problemas con esta gerencia. Intentamos resolverlas como junta de personal, intentamos de una manera y de otra poder llegar a algún tipo de acuerdo, pero llevamos muchísimo tiempo. Esta huelga nos la piden básicamente los trabajadores. Nos la pidieron porque hicimos asambleas para ver qué podíamos hacer ante la impotencia de no conseguir, pues eso, ese aumento de personal que llevamos 10 años solicitando con escasez de personal. Pues ahora nos vemos incrementados todavía con que se van a suprimir una plaza de telefonista, con un cardiólogo que se jubila que no se cubre, un médico de digestivo. En las plantas se necesita tanto enfermeras como auxiliares de enfermería porque o sea, están dando unos servicios deficitarios, con lo cual a calidad asistencial pues baja. Son 12 puntos os que reclaman agora dende os sindicatos UXT, Comisións Obreiras, CIGA e SAGAP. Despois de terse descolgado o sindicato médico e SATSE, o sindicato de enfermería ao ter manifestado conseguir algúns compromisos da xerencia, por exemplo, o que se refire á quenda de noite de enfermería en medicina interna e outros aspectos aínda en negociación. Hubo un sindicato que ya desde un principio no la secundó. ¿Qué sindicato es este? CSIF. Por sus motivos, bueno, ellos tenían sus motivos que decían que no compartían. Entonces, bueno, el resto de sindicatos decidimos secundarla. Lo que pasa es que, bueno, después hubo un descuelgue de otros dos sindicatos que, bueno, que non nos pareció moi normal porque realmente habíamos hecho una asamblea con los trabajadores en la que nos habíamos comprometido a pedir todas las reivindicaciones e ir todos los sindicatos juntos y no negociar nada por detrás ni nada. Pero bueno, estos sindicatos los llamaron para negociar y ellos negociaron lo que les pareció. O comité de folga aínda non nos convocaron, bueno, convocáronos hoxe única e exclusivamente para falar da folga dos mínimos, que foron totalmente abusivos, puxeron máis mínimos que na última folga do 8 de marzo da muller e que a última do 30 de abril, do 30 de febreiro, creo que foi. Puxeron máis mínimos dos que estaban para esas dúas folgas, non? E isto obedece única e exclusivamente a boicotear a folga, claro. E además puxéronos no sitio onde máis incidencia pode ter a folga, que é no quirófano. Aí, en vez de haber un grupo, como hai sempre nos fines de semana, que é por lo que se rixen normalmente para facer para poñer os mínimos, puxeron a dous grupos e eles din que é para operar as neos, que son os cancros e tal. Que nos parece moi ben que se operen, pero non creo, si son urxentes non creo que teñan que esperar para o martes nin para o xoves. O mellor deberían meterse xa. O luns, hoxe, mañá, poderíanse meter calquera, o sea, é un claro intento de baixar os datos da folga, non? Entón estamos moi cabreados por ese motivo. Consideran que hai un abuso dos servizos mínimos, algo que se puxo de manifesto na concentración de hoxe. Creen que a convocatoria da folga xa tería servido de algo si é certo que se cumpren algúns anuncios destes días por parte de responsables do Sergas, aínda insuficientes. O que pedíamos, sobre todo, era aumento de persoal en todas as plantas, que veñan os médicos, que os especialistas que non veñen, que decían que iban vir ca cando se aprobou a nova lei de saúde, e non estaba vindo nadie, e de repente, ahora nunha semana, parece ser que xa se arranxou todo, que xa van poder vir, non, estes especialistas. Non todos os días, pero 3 días a semana. Que non deixa de ser un parche, porque nós o que pensábamos e o que queríamos era que o personal que veña a Monforte, que sea personal de plantilla de Monforte, do Hospital de Monforte, non que veñan de Lugo. Eso non nos vale. Nos vale para parchear durante un tempo e para ir tirando, pero o que queremos é que a plantilla que contraten no Hospital de Monforte, porque se non á larga vanse acabar perdendo esas plazas. Xa levamos 2 días e vamos a continuar con unhas concentracións ás 2 da tarde que se poda chegar calquer persona da población. De feito, pois mellor si veñen, claro, a parte do personal. E ademais de esos días da folga, o martes e o xoves, pois pode acercarse quen queira. Vamos a facer un encierro de 9 da mañá a 9 da noite. Alí estaremos todo o tempo. Levamos recollendo firmas para a ver si cesa ou a botan ou a nosa subdirectora de enfermería, que creemos, levamos pedindo moito tempo, que creemos que un dos maiores problemas que temos no noso hospital é a persona que máis conflitos crea entre personal, coa dirección, vamos a solicitar, por favor, que nos la saquen de aquí. Non sabemos absolutamente nada, nadie nos chamou para negociar, a excepción dese momento no que nos chamou por separado e que nós non quixemos ir, fora de eso, con nós non queren negociar nada, polo que se ve. Inciden en que esta medida, a convocatoria de folga, só busca unha mellora de todos os servizos para todos os usuarios da comarca. O peche de plantas no verán, as probas e tratamentos derivados á sanidade privada ou as longas listas de espera son outros da ducia de puntos desta loita. Todo eso redunda en nunha mala atención ao paciente porque non dan abasto. Entón, o que pedimos é o aumento para que a xente este mellor atendida. E eso, claro, vai fastidiar a xente ahora nestes días de folga, pero á larga será beneficioso para eles porque estarán mellor atendidos. Nós temos convocado unha folga que si que eles queren que se desconvoque a folga, que teñen que dirixirse ao comité de folga, loxicamente, non a ningún outro interlocutor. O único interlocutor neste caso é o comité de folga. Nosotros, los sindicatos, quedamos, los sindicatos del comité de huelga, quedamos en una asamblea con los trabajadores. Si nos llaman para negociar, de contar lo que se nos ofrezca y después decidir allí en una asamblea con los trabajadores. Se votaría en todo caso si ofreciesen algo, si nos interesase o no, pero serían los trabajadores quienes decidieran, así quedamos con ellos.